moitas gracias a todos os que hoxe nos acompañades. Eu me sinto moi contento de estar aquí nesta tarima con Juan, con Pablo e co ministro máis europeo do Goberno de España. O digo porque naceu na CE, non? Que cando fora o tema do casón decían a Comunidade Económica Europea. Nós todavía non estábamos, pero el se achegou ao mundo na CE, non? Pois, e me gusta moito estar en Ribeira con tantas caras conocidas, con tantos amigos que eu teño aquí, uns ratos tan agradables que pasei, pero sobre todo porque o primeiro día da campaña estar en Ribeira ten tamén un significado. E ten un doble significado. En primeiro lugar, porque Ribeira representa aquelo en que Galicia ten unha identidade especial dentro da Unión Europea, que é o mar e é a pesca. Somos a comunidade pesqueira máis importante dentro da Unión Europea. E, en segundo lugar, porque a pesca é probablemente unha actividade que representa perfectamente ese cambio de modelo que os socialistas queremos que exista dentro da economía. Porque a pesca, todos saben que se trata, por unha parte, de garantizar os ingresos dos pescadores, da xente do mar, en segundo lugar, manter os equilibrios ambientais dentro do mar, porque é necesario que sigan existindo recursos, e en terceiro lugar o que se trata é de proporcionar un bon peixe para os consumidores, un peixe de calidad e que o podan consumir coas mellores garantías. Pois isto é o que significa a pesca, e polo tanto a pesca é un elemento clave para saber se imos ou non na boa dirección. E Europa debe ser a líder mundial en materia de pesca. Durante estes anos, nós traballamos duro polo sector pesqueiro do noso país. Os vou poñer algúns exemplos que en Ribeira se entenden perfectamente. Desde o ano 1999, cando no Goberno de España había un señor que se chamaba... Bueno, pero aquí seguramente a xente se recorda, porque en 1999 se suspendeu o acordo con Marruecos. E foi precisamente este Parlamento, co impulso dos socialistas, o que aprobou un acordo con Marruecos que permitiu que moitos barcos volveran a pescar en Marruecos, e a maior parte desos barcos son barcos galegos. Foi este Parlamento tamén o que firmou un acordo con Mauritania, un acordo de pesca. Foi este Parlamento tamén no que intervimos Rosa máis eu, pedindo que se aumentaran as axudas para a xente do mar con motivo da alza dos precios dos combustibles, unhas axudas para axudar a mellorar a eficiencia enerxética, sobre todo para afrontar esa situación tan difícil, porque dado o sistema de comercialización non se pode repercutir os costes no sistema de venta, porque aquí se vende por subasta, e entón o que nós tratábamos era ese momento de dificultad, tratar de dar unha axuda, e iso foi o que fixemos. Galicia fixo algo moi importante, e tamén foi unha iniciativa da que nos podemos sentir orgullosos os socialistas. E é algo que, se o pensamos ben, é fantástico, porque non ten precedentes. Galicia conseguiu que para protexer os pesqueiros galegos que estaban faenando en Somalia, no Índico, por primeira vez se organizara unha operación militar multilateral co amparo das Nacións Unidas para garantizar o traballo dos pescadores e para garantizar o tráfico marítimo. Un tráfico marítimo que, ademais, a pesca son as mercancías, pero era tamén a axuda humanitaria, porque por ali circulaba tamén a axuda humanitaria. Podes, eso, a Operación Atalanta, esa foi unha operación que promovimos desde Galicia. En Galicia fomos capaces, esta pequena comunidade de 2.700.000 persoas, de mobilizar ese gran esforzo militar internacional ao traverso da Unión Europea, e iso o fixemos durante este mandato. E, ademais, porque Galicia se convertiu realmente na capital europea da pesca, e en Vigo está a Axencia Europea para o Control da Pesca Marítima. Aí se instala en Vigo, e é a axencia que ten que garantizar que a política pesqueira común se aplica igualmente en todos os países, e que, polo tanto, no mundo vai haber unha pesca sostible, é dicir, que vai a seguir habendo peixes para que nós podamos seguir pescando. E iso é dunha gran importancia, porque a orientación pesqueira fundamental é garantizar o que se denomina ahora a máxima renovación dos recursos. A pesca debe ir garantizar a máxima renovación dos recursos. E iso é onde nós queremos situar a política pesqueira.
E Galicia, que é a comunidade líder dentro de Europa, ten que ser a que dé exemplo no mundo dunha boa política pesqueira, e a Unión Europea ten que defender unha gobernanza pesqueira a nivel internacional, unha boa xestión dos recursos a nivel internacional, para que todas as áreas pesqueiras internacional realicen unha correcta explotación de recursos e que exista unha pesca responsable. Pero además non sabemos, porque estamos falando dos problemas reales da xente, de que aquí somos pescadores, pero tamén temos industrias de conserva, industrias de transformación. E, polo tanto, nos interesa moitísimo que esas industrias podan desenrolarse. E, por eso, aceptamos e estamos a favor de que existan acordos comerciais con terceiros países, para que as nosas industrias podan contribuir a desenvolver as actividades pesqueiras en terceiros países e que, ao mesmo tempo, podamos establecer relacións comerciais. Pero o que queremos, cando existen acordos comerciais, é que se establezcan prohibicións de dumping, que se establezcan medidas moi claras para garantizar a seguridade alimentaria e que se impida que, a través dos acordos comerciais, se poda realizar ou se poda favorecer a pesca irresponsable. E iso é fundamental para o noso país, pois que nós somos xente seria do mar, somos os líderes europeos e, polo tanto, somos os que temos que marcar un novo xeito, unha nova forma de traballar no mar, non solamente en Europa, sino a nivel internacional. E iso é o traballo que estuvemos facendo os socialistas durante todos estes anos. E o que queremos tamén na pesca artesanal, na pesca que se realiza perto das nosas costas, o que queremos é que siga proporcionando ao mercado ese peixe fresco e de calidade que o mercado tanto estima, que é tan importante para a saúde, que é tan importante para as dietas. E o que queremos, ademais, é que se faga un distintivo de orixen e de calidade, que é o que nos pode proporcionar máis valor engadido. E en Europa imos a seguir traballando nesta dirección para que o noso país poda seguir sendo esa gran referencia marítima, esa gran referencia que é na actualidade. Pero non hai solamente pesca. Falamos de Galicia. Estes anos para Galicia foron moi importantes na Unión Europea. Galicia estes anos ten máis recursos, ten máis poder, ten máis reconocimento e ten máis protagonismo na Unión Europea. Ten máis recursos porque estes anos se debatiron e se negociaron e se decidiron as perspectivas financieras hasta o ano 2013. E Galicia, que é unha comunidade autónoma que agora está no 90% da renta europea, cando entramos na Unión Europea estaba no 59%, agora está no 90% da Unión Europea, conseguimos que hasta o ano 2013 reciba recursos como obxectivo converxencia. Para ser obxectivo converxencia hai que estar por debaixo do 75%. Polo tanto, se estamos no 90% e conseguimos recursos como se estuviéramos no 75%, é que na Unión Europea conseguimos, no ano que comenzamos a pasar ese 75% foi no ano 2004. No ano 2004, é dicir, no ano 2004 empezamos a ter unha renta per cápita superior ao 75%. Vamos a ter 10 anos recibindo recursos da Unión Europea unha vez que superamos ese umbral de renta do 75%. Por lo tanto, foi unha negociación moi boa para Galicia, que esos fondos, coas inversións comprometidas do Estado, que falaba delas Pablo, e son as inversións máis importantes da historia do noso país, aportan cada ano aproximadamente o 2% do Produto Interior Bruto do noso país, da riqueza do noso país. De cada 100 euros que produce Galicia, 2 veñen de fondos europeos e de inversión do Estado. Iso é o que significa este mandato desde o punto de vista europeo. Ademais, temos máis poder, e temos máis poder porque un goberno do Estado, no que non estaba tampouco o señor Mayor Oreja, pero que estaba José Luis Rodríguez Zapatero, ese goberno do Estado decidiu que as comunidades autónomas podían participar na representación española no Consello. E cando se discutían os temas que afectan a competencia das comunidades autónomas, as nosas comunidades participaban. E, de feito, Galicia foi a voz das comunidades autónomas de España no Consello Europeo, e iso fixo que defendéramos os nosos intereses en Bruselas en materia social, en materia agrícola, en materia pesqueira. Aí estaban os representantes da Comunidade Autónoma de Galicia. Galicia, polo tanto, máis perto de Europa. E conseguimos máis reconocimento. Conseguimos máis reconocimento porque a nosa lingua, aínda que non é unha lingua oficial da Unión Europea, que ten 23 linguas oficiais, e que esas 23 linguas fan 540 combinacións lingüísticas distintas, pero si conseguimos o reconocimento do noso uso,
gracias a que o goberno do España, no que tampouco creo que estaba o señor Maior Orejas, afortunadamente, senón isto sería imposible, porque o Partido Popular votou en contra no Parlamento, na mesa do Parlamento, como todos nos recordamos, conseguimos que se reconocera un estatus para o uso do galego nas institucións comunitarias e se conseguiu con acordos en que o goberno do Estado asumía os costes que iba a xenerar para que os cidadáns galegos puderan dirixirse a Unións Europeas na súa lingua e recibir as contestacións da Unión Europea na lingua galega para aqueles que decidiran utilizar o galego, para que a legislación comunitaria se traducira tamén ao galego e tamén para que se tratara de utilizar, se pudera utilizar o galego cando fora posible nas reunións das institucións comunitarias. E no Consello, cando se reuniu o Consello de Asuntos Sociais, a primeira persoa que falou galego foi Ricardo Varela, un socialista de Lugo. Por lo tanto, eso o conseguimos neste mandato. E conseguimos tamén máis protagonismo, como vos dixen antes, porque fomos capaces de mobilizar desde este país toda unha gran forza multilateral internacional para protexer a pesca, para protexer o transporte marítimo, para protexer as actividades humanitarias. Todo eso o conseguimos en Galicia durante estes anos. Pero Europa foi un factor moi importante para o desenvolvemento do noso país. Hoxe en Galicia nadie duda deso. Hai algúns que todavía non se enteran. Eu acabo de chegar aquí, ven un cartel que poñía imos para Europa. E eu creo que xa estamos en Europa. Galicia é Europa. Non ten que ir a ninguna parte para ser Europa. Galicia é Europa. E Galicia é europeísta. É tan europeísta Galicia que foi das comunidades autónomas españoles que con motivo do referéndum da Constitución Europea para profundizar máis na Unión Europea tuvo unha votación máis entusiasta da población con máis do 81% da votación. Galicia é unha comunidade profundamente europeísta. E Galicia nestas eleccións, despois de beneficiarse tanto a Unión Europea, ten tamén que beneficiar a Unión Europea. E esa é a importancia destas eleccións. Non son unhas eleccións máis, son as sétimas eleccións desde que o Parlamento Europeo se elixe por sufragio universal, as quintas desde que España é membro da Unión Europea. Pero non son unhas eleccións máis, son as eleccións máis importantes da historia da Unión Europea. Son as eleccións máis importantes da historia da Unión Europea e os socialistas queremos chamarvos a responsabilidade porque quen ten que falar son os cidadáns, porque o Parlamento ten cada vez maior poder. Se conseguimos o Tratado de Lisboa, decidiremos en agricultura, decidiremos en pesca, decidiremos en materia comercial. Todo eso se decidirá cos votos do Parlamento que representa directamente aos cidadáns europeos. Pero non solamente polo poder do Parlamento, senón pola envergadura dos problemas que temos plantexados, pola importancia das decisións que temos que adoptar. E eu quero rematar, porque Fran Camaño ten que falar e o fará excepcionalmente dicindo cales son os grandes temas que temos que tratar durante os próximos 4 anos. O primeiro é a crisis económica. A crisis económica. O segundo, moi ligado tamén á crisis económica, é a crisis ambiental. E o terceiro é a crisis de seguridade. Ou para decirlo, tenemos que tratar de asegurar o futuro da nosa economía cun novo modelo económico, salir dese bache no que estamos actualmente. Temos que tratar de asegurar o medio ambiente do noso planeta, porque temos advertencias claras de que non podemos seguir así, que podemos chegar a un punto de non retorno e que se non adoptamos medidas o día de mañán, estas medidas serán moito máis costosas e podemos chegar a unha situación irreversible e debemos tratar que no mundo exista un sistema de paz e de cooperación internacional, que no mundo, despois dunha crisis económica na que todos observamos como se movilizaban billóns de dólares no mundo para rescatar a algunhas entidades financeiras, moita xente se pregunta cando rescatamos os problemas dos máis pobres e da xente que realmente ten necesidade. Cando mobilizamos os recursos que existen no mundo para buscar solución para esa sexta parte da población do mundo que ten uns ingresos inferiores a $1 ao día. Pois esas son as cuestións que temos que plantexarnos. A crisis económica, unha pequena reflexión sobre a crisis económica. Para deciros que hoxe todo o mundo sabe que o Partido Popular estaba tratando de manipular a opinión pública, cando trataba de plantear que esta era unha crisis española e unha crisis atribuída ao goberno socialista. Hoxe todo o mundo sabe en Europa que esta é unha crisis internacional, pero non unha crisis internacional máis,
É a crisis internacional máis grave desde que existe a Unión Europea. É a crisis internacional máis grave desde fai 80 anos. Isto quere decir, pois desde que vivimos, porque a media de idade en España está nos 80 anos. É dicir, a crisis máis grave desde que vivimos neste país é a actual crisis económica. E nós non queremos que esta crisis golpee aos sectores máis vulnerables. Si somos un país que conseguiu ter superávit durante os últimos exercicios presupuestarios, socialistas, pero non foi solamente, porque hai que decirlo, o período de bonanza da economía española non foron os últimos 3 anos, foi moito máis longo, pero solamente aforramos os socialistas, porque o Partido Popular nas épocas boas non aforra. O Partido Popular nas épocas boas non aforra, e nas épocas malas o que trata é de reducir o gasto social. Esa é a política do Partido Popular, de total irresponsabilidade. Nos momentos en que hai recursos non fai peto para os malos momentos, e nos momentos que hai malos recursos se esquece dos sectores máis vulnerables da población, que son cos que hai que estar. Estamos nun momento de bache económico, e neste momento é cando debemos axudar os sectores máis vulnerables e máis débiles da población. Nestes momentos é cando debemos aumentar o gasto público, porque estamos nun momento en que hai unha caída da demanda, que o notamos en todas as cousas, o notamos hasta no precio do leite. Porque claro, se a xente dixe de consumir produtos lácteos e se mantén a produción, os precios caen. E logo hai algúns que inventan teorías do tema do leite, un problema de crisis económica que se agravaría coas recetas de menos gasto do Partido Popular. En Europa nadie discute que hai que realizar un estímulo económico. Eu me sinto orgulloso de ser un socialista do goberno de Europa que está realmente realizando o maior esforzo de estímulo para a economía do noso país. Porque o señor Rajoy o que non di é que se Zapatero non fixera iso, hoxe teríamos 1 millón máis de parados. Iso sería o que teríamos hoxe co Partido Popular. E as pensións, que moitos falan delas, se seguíramos as indicacións dos que decían que tiñamos que ir a un sistema privado de pensións, hoxe sabemos onde se puso a bolsa e como están os fondos de pensións. Hoxe sabemos máis que nunca que o sistema de reparto de solidaridade é o sistema mellor para as pensións e que teremos que axustalo e que teremos que adaptalo á capacidade económica do noso país, pero que non era certo que trataban de vendernos desos sistemas de pensións individuais. E debemos cambiar de modelo. E todos sabemos que en España, onde temos o maior problema é en materia de emprego, non en materia de crecimento, nin siquiera en resistencia á crisis. España entrou na crisis un ano despois que os Estados Unidos. Entrou na crisis despois que o resto dos países da Unión Europea. España, neste momento, das grandes economías da Unión Europea, é a que tuvo menor caída na súa actividade económica, a pesar de que o señor Rajoy se esquence de citar a Merkel e a Sarkozy, e todo o que lle aplica o señor Zapatero cando se reúne con Merkel e Sarkozy son parabéns e lle dan o lombo, pasándolle a man polo lombo. Pois non, España é o país que maior resistiu en este momento de crisis. É o país que experimentou o menor crecimento. E o noso problema é o emprego porque o tiñamos moi concentrado no sector da construción. Pero o sector da construción evoluciona nun circo largo da economía e, polo tanto, se incubou todos os problemas do sector da construción como consecuencia das medidas que foron postas en marcha e desencadenadas por Grupo Popular. Precisamente desde que estamos os socialistas foi cando comenzou a baixar os precios das vivendas. E imos a cambiar o modelo económico e somos capaces de facelo no noso país. Por eso, a pesar de que existe a crisis, a xente sigue confiando no Partido Socialista, porque sabe que son os momentos de facer gasto público, porque saben que son os momentos de protexer os ciudadanos, porque saben que son os momentos de cambiar de modelo económico, porque saben que son os momentos de poñer as finanzas ao servicio da economía real e non permitir que a economía financiera siga estando desregulada e sin supervisión, porque é o momento de combatir os paraísos fiscais, porque é o momento realmente de preocuparse dos problemas dos sectores máis desfavorecidos que existen no mundo. E estas son as cuestións que imos a decidir en Europa. E eu os digo que estes problemas non se solucionarán polos partidos que defenderon as ideas que os ocasionaron. Desta crisis non se sale marcha atrás, se sale con algo novo, con algo distinto. E a línea pola que debemos de avanzar é pola línea da sostenibilidade, pola línea da solidaridade. E por eso vos pido o apoio para o Partido Socialista. Un apoio para salir da crisis solidariamente, para salir da crisis con unha comunidade cohesionada e unida, que logo recuperaremos a nosa economía, para cuidar o medio ambiente e unha economía con menos impacto ambiental, con enerxías limpias e renovables, e que Europa sexa unha comunidade que se proxecte no mundo. Eu
eu que vos pido, e por iso veño aquí nestas eleccións a pediros o vosso voto responsable, porque estas eleccións son moi importantes porque inciden na nosa vida, inciden nos nosos intereses e inciden nos nosos valores. E eu os pido que vayades ás urnas, con alegría, a participar e a defender os vosos valores, os vosos intereses e o estilo de vida europeo. Porque é o que temos que defender nestas eleccións, os valores da libertad, do progreso, da xusticia e da responsabilidade. E agora os deixo co ministro, que para nós é un orgullo, un veciño de aquí ao lado, un membro do goberno, e sobre todo é un orgullo contemplar que nunca na historia do noso país houve tantos galegos no Consello de Ministros. E eu creo que isto é unha sinal de que este país, pese a que nos decían outros, ten moito máis talento, moita máis enerxía e moita xente con ideas e capacidade de construir futuro e progreso do que nos decía a dereita. Os deixo con Fran Caamaño. Moitas gracias.